históricas do PIB. Sí. Claro, porque ese cero, a pregunta é, o que temos aquí é que hai un 2,5% sobre o PIB, ou o problema é que hai unha subestimación do PIB dos anos 30. Estaba, por curiosidade, me puxen a mirar como reconstrue Prados e o toma un dato da ocupación hoteleira do ano 41, que claro, que aí se vese claramente como se produciu. Entonces, digo, porque isto pasa co turismo, pero pasa a mí me pasa coa agricultura, ¿no? Entón, a miña pregunta é igual que estamos contando con cifras de PIB moi inferiores, que un pouco no debate este, digo, porque isto parece moi tonto, pero que hai un debate de calado aquí na polémica entre Prados e Maluquer, que unha das cousas que di Maluquer é que as estimacións históricas do PIB subestiman un montón de cousas, e que moitas veces estamos tendendo a elevar as tasas de crecemento moi por riba do que realmente pasou, ¿no? E isto parece moi pouco, nada máis que un dato na tua presentación, pero que me parece unha conclusión de moitísimo calado. Sí, bueno, eu falo con moita prudencia porque, basicamente, porque o que quero subrayar é que o que se consideran como ingresos por turismo en términos de contabilidade nacional, de producto, están claramente señalados a baixa, vale? Identificados a baixa, ao marxen de que o PIB este arriba ou a baixa, vale? Por lo tanto, non se pode resolver unha das duas partes da cuestión, vale? Porque, digamos que hai moitos servicios e bens turísticos que non están dentro desa contabilidade. Eu puxen de forma moi clara o que poden ser os cruceristas, o que gastan, tive esas cifras que hai publicadas da época, do que gastan en Barcelona, por exemplo, semanas de 1 millón ou 2 millóns de pesetas dos cruceristas de Barcelona, ¿no? Con datos de época, esos non están incluídos aí, porque se fai unha estimación sobre aqueles que pernotan, bueno, que está bastante ben recollida, con seus problemas, porque, claro, é dicir, cuestionar as cifras é posible nesta época, porque son cifras de unha certa debilidade, a pesar de que o servicio de estadísticas que crea o patronato, digamos que o arrenda en certa forma a outras partes da administración española, está feita seguindo a metodoloxía, además hai moitas metodoloxías ao uso, pero, bueno, vendo que fan sobre todo os italianos, vale, que van un pouco avanzados neste sentido. Entonces, bueno, consideran só, digamos, a xente que pernota en hoteles, vale, pero logo hai consumos turísticos que non están recollidos claramente. Podíache poñer dos cruceristas ou podíache poñer dos tipos que veñen de Francia, por exemplo, do País Vasco francés, Pilar, San Juan de Luz, non sei que, non sei quanto, e que veñen a San Sebastián e que non día gastan muitísimo dinero. Vale? Iso que os franceses, por término medio, gastan moi por debaixo do que gastamos os italianos, con cifras de época, teño feito datos que publico en algúns deles, de acordo? Menos da media dos que veñen a España, pouco menos que os británicos, menos que os holandeses, menos que os norteamericanos, vale? E logo tamén os temos portugueses que tamén fan o seu gasto, lógicamente, un pouco por debaixo disso. E logo están o que consumen os propios nacionales, que eu creo que é tanto ou máis, son moitos máis en número, vale? Que o que fan os propios estranxeiros, de acordo? Entonces, eu creo que se pode triplicar perfectamente a cifra que se deriva de os ingresos por estos que pernotan nos hoteles, vale? Ao marxen do que é moi interesante isto que planteaste, pode estar infravalorado, sí. Pero vamos, o que eu sosteño é que basicamente, se ti consideras solo como ingresos en términos de PIB, o turismo receptivo está infravalorando claramente. Mira, esta outra cuestión que quería preguntar tamén. A propósito do turismo interior, ¿no? Que eran cifras moi importantes, o mides a través de que fonte? Pernoctación, datos de... No, o turismo interior hai para algunhas cidades registros, vale? San Sebastián. Non hai para o Concello. Exactamente, a través das oficinas que existen, de acordo? Ou en Barcelona que fai estadísticas é a Sociedade de Relación de Forasteiros. A partir da xente que fai consultas nas oficinas que teñen abertas, entón
entonces para Barcelona existe, non para todos os anos, pero digamos que é unha serie bastante consistente, logo datos aillados que encontrei de Málaga, de tal, e para outras cidades é posible nos anos 30 encontrar cifras por lo menos para un ano, dos que pasan, por exemplo, para as oficinas de turismo, porque son oficinas de turismo do Patronato Nacional de Turismo que cofinancian a veces os concellos e as diputacións, e aí registranse os que pasan. De acordo? Entonces, basicamente o que fixen aí foi aplicar o porcentaxe que me sale en Barcelona nos anos determinados. Pero que se parece moito, ese porcentaxe que poño, o que constato para Granada, por exemplo, do ano 27. Teño o dato que collín que sale un porcentaxe dese tipo. Unha estimación a partir de eso. Claro, a partir desa estructura que sale. Vale. Na que hai, por suposto, oscilacións, vale, porque se ti o colles agora e vendes dun ano para outro, pues tamén que hai diferencias. De acordo? Bueno, é un dato importante, porque se recordo ben, falaba dun 6% Na población española estaría facendo turismo nesa época. Eu estou convencido de que sí. Mira, ves iniciativas de todo tipo. Por exemplo, os galegos que están en Madrid, no Centro Galego, unha asociación importante nestos anos que ten un proxecto turístico para o desarrollo do turismo en Galicia nestos anos, esta xente viaxa todos os anos nunha excursión organizada. Isto non son aristócratas, son clases medias que viven en Madrid no comercio, ou son funcionarios, ou non sei, non? Os de Aragón que están en Barcelona fan o mismo, os que están en Valencia fan o mismo, van unha semana ou dúas a recorrer a súa terra con un autobús, un autocar que proporciona unha empresa de algún galego, de algún aragonés que está ali. Esta é unha forma de popularizar desta capilaridade social a saber. Entonces te quedas e ves na prensa, na publicidade. É dicir, que pasa nos anos 30? Hai un derrumbe económico. Significa isto que se produce un derrumbe igual? Pois non, porque o que se fai é unha caída brutal de precios. E como hai xa un certo gusto por viaxar, aqueles que manteñen, digamos, renta e capacidade de consumo, viaxan nos anos 30. Que hai un factor que os historiadores contemporaneistas, sociales e políticos mirades mellor, que non temos en conta esa regla, a efervescencia social que existe, as ansias de libertad, de moverse, de ir acá para lá. Ti leste literatura da época ou esas revistas de época e te das conta de que hai un clima social moi favorable a este tipo de cuestións. E aí ves que máis me entero eso que chamache o turismo informal, que os veraneantes que están en casas particulares desde os anos 20-30, que eso non hai forma de facer algún tipo de estudo micro que se permita... Ti collete xa en isto considerase, Carmen, que conoces esta fonte, la contribución industrial de comercio, vale? Do Concello de Mondariz. Non aparece colles eu vino en Pontevedra, polo primeiro precio non aparece máis que o balneario de Mondariz. Claro. Pero cando vexo a revista Mondariz, vexo todas as casas de hoteleiros que existen xa, digamos que abren un determinado, pero que non parecen. Eu entendo que será, supoño porque abren nunha época determinada do ano, e non sei se non me conozco ben a legalidade, se teñen que estar ou non. Pero eu falo, perdona, eu falo simplemente do que logo se chama veraneo en casas particulares, que existe, nos anos 60 existe, pero que eso existe xa nos anos 30. Sí, o veraneante madrileño que ven a Viveiro, que ven a Ribadeo, que se aloxa non nun establecemento hotelero que son dunha casa particular, eso é informal. Que así empeza o turismo. Claro. Pero non tes unha forma de facer un... Para o País Vasco hai algúns datos, a partir de guías, vale? Que se reflexan eso. Pero se ti colles o que te estou dicindo, para o caso de Mondariz é posible facelo. Xa. Porque para o caso de Mondariz eu teño cifras, sei as plazas hoteleiras que hai, por exemplo, a mediados dos anos 20. E sei as que aparecen na contribución industrial. Vale? Ou Sanxenxo. Sanxenxo ou claramente Bayona. Bayona é unha guía preciosa do ano 1902, donde se ve perfectamente como un pobo con economía tradicional cerca dunha cidade como Vigo, que actúa como nudo ou nodo, vale, de distribución turística, pero tamén como
espacio de demanda turística, ¿vale? Un lugar donde nos brands salen veraneantes ou outros tipos de... Bueno, en 1902, cando lees esa guía, que é estupenda, estás dando conta que en Bayona está habendo un certo cambio sociolóxico. E aparece un tipo de... Hai xa en 1902 un tipo de actividade que se ven dando de forma regular todo o verano, e hai hotelería formal, vale, hai 3 hoteles, 4, un dos cuales abre todo o ano, xa. Hai as vilas dos particulares, los hotelitos en torno a la playa que está ali, me parece que a das Cunchas, ou non me acordo como se chama a playa, que era pequena, e logo hai as familias que dan casas ou camas para esta xente, que ao principio tiñan vergonza de dalas, porque consideraban un signo de pobreza, de presentarse a los demais como unha actividade tal. Pero xa a esta altura, que o escriben os autores da guía, xa teñen internalizado que é unha forma de obter ingresos complementarios. E, por lo tanto, a mí esta é unha das cosas que me gusta do turismo, estos procesos de turistificación de largo recorrido que van creando espacios turísticos e que van cambiando a dinámica social nesos espacios. Vale? Mais? Sí. Ay, perdón, no sé si... No, era en relación un pouco a un punto que se estaba tratando anteriormente, a cuestión de la capilaridade. Bueno, e mencionaste, non sei se non te veo, que o turismo se estendeu nas sucesivas etapas en unha práctica minoritaria, non? Ata chegar a xentes no momento das clases traballadoras. Sí. Nese sentido, claro, tamén puxeches os exemplos, o caso de Italia, etc. E sabemos, bueno, que existe unha política estatal, non? Sí, sí, hai claramente, O claramente. mesmo podíamos dicir en Alemania, cos programas de traballo, con os traballadores, etc. Hai, no caso español, que é o que podemos atopar que nos permita... Porque eu, por exemplo, que traballei sobre o tema do movimento obreiro, sí que sei que as propias sociedades obreiras, por exemplo, as de Coruña, organizaban frecuentes xiras e visitas a Santiago, financiadas por a propia... Estos anos? Sí, financiadas polo propio asociacionismo obreiro, ás veces en conxunción con republicanos locais, ou que fose tal. Pero, que decir, existía algún tipo de paraugas institucional nestes anos ou algún tipo de política pensada para eses fins? No, é dicir, digamos que un rasgo da dictadura blanda de Primo de Rivera respecto ás dictaduras duras de Alemania dos 30 de Italia, que non hai ese turismo social feito como factor de legitimación, de legitimidade, de crear adhesión política, non existe eso. Vale? La alegría de las masas, que nos quieren mucho, que están con nosotros y además les proporcionamos lo que son el lujo, el descanso, del disfrute del país, de irse afuera. Eso en España non tenemos. En la República tampoco. La República bastante tuvieron con ir sostendo como puderon, ¿no? Mantuvieron difícilmente o patronato, fan cousas interesantes, por exemplo, en temas de do que son os paradores, ampliouse a rede, o patronato funcionou, pero sometido aos vaivéns da instabilidade política. Hai máis de media docena, máis de unha dúcia, prácticamente unha dúcia de directores xerais de directores do Patronato Nacional de Turismo. E, polo tanto, non fixo nada neste sentido, aunque era partidaria disto. Pero, tío, ves, é dicir, hai un proxecto precioso en o sur de Barcelona, pero levada polos, digamos, arquitectos racionalistas que a ciudad de veraneo, un proxecto estupendo. Estaban detrás fundamentalmente a Esquerra Republicana de Cataluña, ¿no? Esta xente que son os tipos progres da época que queren facer un turismo pensado nas clases populares e sobre todo nas clases hai un proxecto urbanizador extraordinario. Eu vino no arquivo de arquitectos de Barcelona, ¿no? Vale, e tives, había socios, vamos, digamos que había xente que participaba nesa iniciativa, unha iniciativa inmobiliaria pensada nesta. Incluso hai algún cura que hai moita xente de clase media. Non hai técnicos e tal, pero hai funcionarios, bueno, en fin, este tipo de iniciativas se están se dando, pero máis como cousa de iniciativa pública con certo apoio e sostén, porque
Generalitat daquela está apoiando isto, de acordo, pero digamos que non existe unha política claramente, bueno, identificable a que fan os estados fascistas destos anos, non existe. E logo fai ao franquismo, a Nero ten un traballo moi, creo que moi ben documentado sobre iso para a organización como se chama esta forma, de organización sindical, non sei que, de descanso, ¿no? De educación e descanso. Pero as cifras non son nada que ver con outras obras sociales, vale? E non teñen nada que ver co que fixeron os estados fascistas nos anos. Por que? Porque está funcionando as cousas por outros camiños, de acordo? E entonces, eu a percepción que teño, lógicamente teria que ver a documentación, analizar isto, eu creo que conceptualmente pretende ser moito, logo na práctica menos, porque non é mesmo facer isto, hombre, nos anos 40 pudera ser, non? Pero non é mesmo facer isto na España dos anos 50 e 60, que facelo nos anos 30, non? En Italia ou na Alemania, non? É outra historia. Cuantitativamente, as cifras que conozco é pequeno, vale? Outra cousa é as intencións ideolóxicas, o tema, pero ti cando ves os propios organismos oficiales, al turismo social hablan de él, hai traballos, e incluso nos congresos que se fan de turismo métese sempre unha sección de turismo social, pero non se desenvolve, ni conceptualmente, ni na práctica, non? O cual non quere decir que non teña importancia, posiblemente por o franquismo dos anos 40, pero o franquismo dos anos 40 está pensando nos desequilibrios externos, está pensando no turismo como fonte de divisas. Eu non sei se o metín neste... Non, ao final non a metín, non tiña escrito sobre isto, non? É dicir, de novo, a partir do ano 47-48, o turismo externo se está comportando mellor que o comercio, de acordo? É dicir, se abre de alguna forma o franquismo, nos anos 50 abrese máis vía estranxeiros que veñen que vía mercancías que se compran exterior. Vale? Esta é a cousa que vexo a través das cifras de turismo comparadas coas de comercio. De aí que eu creo que tamén, pensando en términos de equilibrios exteriores, o turismo hai xa que metelo dentro das variables significativas para explicar o franquismo. Vale? Para ese momento do franquismo. Perfecto, Roberto, parece que non che dixen, disculpas de Daniel Ladero que está en... Sí, xa me escribeu. Además, é un traballo que non conocía, que está moi ben feito, moi ben documentado. Luisa tamén cargou que disculpara por esa clase. Sí, pero non che tamén, non? Vale, sí. Mira, o que comentabas de como a estadística administrativa da producción industrial, eu que non recollí nada, pero ni porque teñan que estar 3 meses en funcionamento, non a recollí. Onde sí, creo que xa coñeces de sobra, onde sí aparece, probablemente de unha forma defectuosa e tal, pero trae bastante información de casas de fondas, casas de huéspedes e tal, son os anuarios de industria e comercio, estes que se coñecen realmente conocidos como Valida Valier. Que ven, aparte de hoteles, ven fondas, tal, e hai bastante. Sí, seguro. Pasa que hai que contabilizarlo en localidade a localidade, eso é un traballo... Sí, como están na rede, están subidos. Sí. E outra cousa, un par de preguntas. Fixestes algo sobre como chegan os turistas? Sí. Por onde chegan? Por mar? Para os anos estos hai algunhas estadísticas, de acordo? Non a teño aquí e non recordo así a bote pronto, digamos, pero o tren é un factor importante, vale? Logo están os barcos e están os automóviles. Por exemplo, en Italia, nos anos finales dos 20 e nos anos 30 xa se dou ao paso do automóvil e os medios saltan aos outros medios. Claramente, bueno, xa non digamos en Canadá ou en Estados Unidos, donde o medio fundamental é este, non? Entonces, en España sigue habendo un turismo por mar, vale? E o fundamental é ferrocarril. E logo xa, nestes anos, xa temos un certo segmento importante o automóvil que podelo contabilizar a través das entradas polas aduanas. E además podese facer, ademais, isto como un indicador do que é un movimento turístico. Sí, pero vai... Pero vamos, ainda o coche, bueno, os primeiros voos en
correo, algunhas mercancías, pero tamén algúns pasaxeiros. De feito, en Mallorca, nos anos 30, creanse empresas aeronáuticas, vale, con a idea de traer turismo a través de avión. Son os primeiros pasos, pero están aí. Pero todo por ser ferrocarril, ¿no? Sí, por encima del marítimo. Sí, ferrocarril é máis importante. O ferrocarril que volve a plantear o tema é un tema moi... E aquí en Galicia sucede iso. Un traballo que publicamos precisamente en escrita nova, Margarita Elvireu, sobre isto, ves o cambio que se produce nos anos 80-90 con a chegada do ferrocarril. Importante, de feito, empeza a aparecer Galicia como mercado alternativo a Santander San Sebastián, precisamente a raíz da chegada do ferrocarril. Sigue sendo un viaxe largo, con certas incomodidades, pero cambia a distancia relativa, ¿no? Que é a percepción e tal. Despois está o sistema de precios. Claro, neste do turismo hai que pensar en términos de os precios que teñen os mismos servicios en mercados alternativos. E a Galicia de finales do século tal, isto que se expresa a prensa de Galicia e a prensa de outros sitios. Está aparecendo como un mercado alternativo este máis caro de San Sebastián de Santander. Bueno, cando fan o proxecto do ferrocarril este ano que falas ti, tú refirmas ben máis adiante, pero a finais do 19, cando son os proxectos do ferrocarril compostelano e tal, sempre que fan os cálculos contan, dice, bueno, e agora os turistas que van a entrar por carril para aquí, para Santiago. E despois, na práctica, efectivamente, é un ingreso. Isto, curiosamente, llevas a Mallorca, que é destas cousas del turismo como objeto de estudio histórico, pois, que queda no segundo plano. Sempre lo ves por aí, pero nunca acabas de que é un pouco a miña idea. Bueno, veámoslo e intentemos presentar e tal. Cando falas cos de Mallorca, por exemplo, falas de ferrocarriles e tal, pensamos como na historia tradicional, ¿no? Mercancías, vale? En moitos dos proxectos están dentro da súa memoria esta importancia que ten para a vertebración interna ou da illa co exterior, vale? Porque non é mesmo chegar a Mallorca que chegar ao porto este onde hai ese trenecillo que vai desde a cidade hasta aí, non me acordo o nome dese tren. Bueno, pois están dentro disso. O que pasa é que nunca se explicita, ni se fai unha estimación do que pode ser dentro do movimento de viaxeiros ou un movimento, digamos, de viaxes estrictamente turísticos, non? E seguro que se ti estudias con detalle o que son as memorias anuales das empresas, Pedro Pascual Faino, por exemplo, para Barcelona, que se traballa, non? En algunhas líneas de como está posible facelo para... Claramente, eu teño a idea xa, pero que ti coincidirás, é que precisamente a través dos ferrocarriles e dos fluxos e do análisis das empresas e tal, é posible facer isto. No caso de o desarrollo hai unha orla turística que está máis dentro de un proxecto que ten todos estes sectores modernizadores que estudiaste para a industria e para outros sectores, non? Do primeiro tercio, que é o tema de Ría da Rosa, non? Vila García, Carril, o Grove e a Toxa, non? Todo isto, un proxecto ademais de convertirlo en atracción real e por tanto nos fa perder de atracción, se ve xa a finales do século XIX coa línea do Compostelano. Esa memoria non recordo o nome, ese tipo que ven cando ten que ver co aquilo da solidaridade. Hai un libro do ano 8, do ano que ven un periodista, seguro que sabe este caso, que ven aquí a Galicia e se entrevista con distinta xente. Non me acordo como se chama ese libro, hombre. Por non sei se Solidaridade Galega ou que non me acordo. Bueno, ese tipo ven a Santiago e se ven a entrevistar con aquelas personalidades que miran Belen, seguro que o conoces, que non me acordo agora, seguro que, bueno, entón, se queda sorprendido, no ano 7, no ano 8, que chega a Santiago e non topa a nadie, están todos na playa. Digo así, o tipo, claro, cando nós estudiamos ese libro, ese como fonte documental, estudiamos para o fenómeno do galeguismo, o fenómeno da solidaridade, pero non reparamos nesas pequenas cuestións. É dicir, que perciben que hai un fenómeno que se está dando claramente nos anos 70 e nos anos 80. Sí, están cambiando ali na playa Compostela de Vila García, o que era antes unha fábrica de coches, están adaptando para que poda ser un sitio presentable para a xente que ven. É o proxecto que ten
de planificación de Vila García de principios dos 20 o que se fai en Vigo, que fai Palacios en Vigo, recolle os espacios balnearios, porque ademais Palacios é un tipo que ten un diseño territorial no que introduce a variable turística, claramente, non? Porque está moi influído por Laureano Salgado. Sí, que é un dos grandes artífices do turismo en Galicia, que é un empresario que actúa no ámbito do turismo balneario do mar e do turismo balneario das termas. E outro amigo de Palacios, que Mario Guinde Peinador. Son dos amigos de Palacios, son ustedes dos. Ou unha cousa na que non reparo al que eu vou poñendo por aí, non? Cando se fai a primeira comisión desta Nacional de Turismo, que no ano 1905, quen é o presidente do goberno? Todo o mundo habla de Figueroa, del conde de Romaneos, pero quen é o presidente do goberno? Montero Ríos. Montero Ríos ten desde 1903 un hotel que é empresarios todas as veces no que fracasa como empresario, pero é Montero Ríos. Montero Ríos que ten amigos no, vale, porque Riestra é un dos que está promovendo o tema de, como ben sabes mellor que mí, non? O tema de la Toja, etcétera, etcétera. É dicir, que estos sectores modernizadores teñen metido a parte do turismo dentro das súas prácticas. Outra cousa é o alcance que teña, digamos, en términos de cifras, en términos de estructura, pero que esta xente aposta por iso, claramente, como los consignatarios de Vigo. Que además é unha regla que é común, é dicir, quenes empezan as empresas turísticas? Bueno, aquellos que ya están en el mundo del transporte, sea de mercancías, sea de viaxeiros, de traballadores, de migrantes, ¿no? Mas os TPOs danse conta con as empresas británicas, alemanas e de outros sitios, que aquí hai un nicho de gran salto. Quenes promoven a Sociedade de Fomento do Turismo en Vigo? Joaquín de Vila e compañía. Entre outros. Durán, etc. Barreras. Claramente. Que fan además unha cousa moi novedosa, que estuvando cito nos traballos, que é conocida, Margarita Barra la conoce moi ben, ten un traballo tamén sobre isto, que é a campaña de promoción de Galicia como destino turístico. Aí posiblemente seamos moi desorientados neste tipo de campañas. Vale? Os cataláns seguro que fan a través da Sociedade Nacional de Forasteros, porque os cataláns no tema do turismo siguen o mismo modelo que na cousa comercial. Teñen a delegados, vale? Os que contratan e supervisan normalmente. Eu iso vino en Cataluña no fondo que teñen nos centros de la República, non? Vale? Entón, bueno, neste edificio ali teñen de Casa América e se ve como funciona isto. Bueno, pues a Sociedade de Atracción de Forasteros na súa revista explica. Temos tantos que son os tipos que invitan a viaxar, que reciben información, que canalizan a información que la Barcelona, etc. Que están actuando neste ámbito igual que traballan no ámbito das mercancías. E, por lo tanto, digamos que tenemos certos desarrollos paralelos. Sí, moitos contactos, non? E o que fan as empresas de por que hai un boom do crucerismo nos anos 30? Porque se desploma o mercado tradicional das transatlánticas, que son las mercancías y los inmigrantes. Tienen ese nicho de grupo superior e tal. Entonces o que fan ante a ruína buscar unha alternativa, baixan os precios. E os británicos, que lles vai relativamente ben nos anos 30, lánzase a viaxar ao Mediterráneo, entre outros. Entón te quedas sorprendido que nos anos 30 hai xa un boom do cruceirismo, do que a Coruña Vigo participa, e Santiago. Entón a xente, claro, cando fai análisis simplóns, non as que se desploman con esta visión tremendista dos anos 30, non? Me parece que aquello é unha debacle en todos os sentidos. No mundo dos viaxes, non, e cando lees o que pasa en Inglaterra, o que pasa en Inglaterra é un desarrollo extraordinario. E os ingleses están viaxando máis nos 30 que nos 20. En fin. Os